Este embache está pensado para as modalidades de Ciencias e Tecnoloxía, Humanidades, Ciencias Sociais e Artes. Pretende promover as vocacións do alumnado nestes ámbitos, mediante investigación científica e tecnolóxica, e permite a conexión directa ca ensinanza universitaria para o fomento do coñecemento. Estamos hoxe aquí visitando o IES Blanco Amor, un centro educativo moi importante desta cidade, con motivo do desenvolvemento aquí do programa STEMBAC, que é un programa que desenvolve, que promociona un bacharelato de excelencia no ámbito científico, tecnológico, pero tamén humanístico. Incluso o ano pasado, no curso anterior, foron obxecto de recoñecemento. Obtiveron un premio, un recoñecemento que dá a Consellería de Educación aos traballos máis destacados e tamén o premio Stephen Hawking que todos os anos se entrega ao Instituto Rosalía de Castro de Santiago. Entón é unha visita, a verdade, que é moi interesante porque se desenvolve un traballo realmente importante xunto coas universidades, un traballo que conecta, digamos, o centro educativo de secundaria coa universidade. Os estudantes explicaron os seus traballos, algúns deles con drons para colaborar na loita contra os incendios, outros sobre a figura de Jane Austen, tamén sobre o cancro ou sistemas de captación de luz. O día 4 de abril presentarán as súas propostas de forma oficial.